Pequenos, totalmente asumibles, son aproximadamente 15.000 euros. Ese non é o problema. Pagaría o Concello de Bergondo. O teríamos xa iniciado se non fora pola cuestión da expropiación, que nos levará máis tempo, porque as expropiacións é un trámite que ten o seu intríngulis, por decirlo así. Isto pode seguir cedendo, non? Sí, cederá probablemente. Non é moi recomendable asomarse. Para nada é recomendable asomarse aquí. Bueno, como de afortunados temos que sentirnos se nos traen o leite á porta da casa ou á porta do negocio. Un luxo, E dende logo, se nos lo trae unha leiteira que sempre ven cun sorriso na cara, pois inda moitísimo mellor. Estamos falando dela, de Carme de Torneiros, en Allariz. Esta muller vai repartindo o leite e, como vedes, cada día dun xeito distinto. Hoxe tocounos vela vestida, pois, moi de Nadal, non? Pero outras veces pois vai con outro gorro, con unhas gafas, con unha camiseta moi chamativa, con uns zapatos de cores, e dende logo que lle alegra o día a todo o que pasa polo seu carón. Reparte leite ecolóxico da súa propia granxa, tamén do seu socio, Manuel, se non me equivoco o nome. Moito cuidado, estamos falando de leite de primeira calidade, por encima, claro, chegache así Carmen. Home. Mira, dela fai o reparto de luns a xoves. Cando non fai o reparto, moxe. Hoxe xoves, así que subímonos con ela a furgoneta. E ademais de atoparnos a Carmen así que xa te saco o sorriso, ollo, que a furgoneta tamén iba ata arriba. Mirade como iba esa furgoneta. Carmen Cid é leiteira, gandeira e repartidora. Dende Allariz percorre boa parte da provincia de Ourense, levando leite ecolóxico, producido na súa propia granxa. Un leite coidado dende a vaca ata o envase. É un reparto que non deixa a ninguén indiferente. Ai, Carmen, xa vas cargada, Saímos cargados. A que hora comezou hoxe a xornada? Ás 7 saín da granxa. Levántome sobre as 6 ou 6 e algo, almorzo, e vou á granxa, preparo o pedido, e sobre as 7 saio da granxa. E como xorde isto de Ecoleia? A ver, a granxa existe desde o 89, e para darlle unha volta máis ou facer algo, decidimos envasar parte da nosa produción. Entonces, de aí nace Ecoleia. Pois, Carmen, ainda che queda traballo, vou-te acompañar así, axúdoche un pouco, paréceche? Paréceme. Pois veña, vamos. Pero que es todo esto, Dios mío? Ti cantos acompañantes levas? Moitos. Esta é Margarita, Pepa, aí está Mimoso. Bueno, ti non só repartes leite, ti tamén repartes alegría, Eso espero. Bueno, Serafín, deixarás sitio? Deixa, non? E Carmen, que opina a xente cando te ve chegar así con esta vestimenta? Non sei o que opinan, porque a maioría dos comentarios, digamos, son sonrisas ou pero por menos que facer algo que che guste, que te sintas ben, e se encima provocas algo bo no resto do mundo, pues, unha satisfacción é moito mellor. Vos é un negocio familiar, verdade? Familiar total. E que vantaxes dirías que ten traballar coa familia? Bueno, pois como calquer cousa na vida ten as súas cousas boas e as súas das que aprendes. A min parece moi bonito, mesmo que encima é algo que é parte da nosa vida, que nos gusta a todos, que nos importa. Eso é unha forma de vida. Pensas que vai haber relevo xeracional? Eu creo que sí. Bueno, é máis ben unha cuestión de fe, pero eu creo que sí, porque é que ao final é a base de todo. Se deixamos de traballar a terra e deixamos que a terra morra, non temos nada. Bueno, ti terás que seguir traballando, non? Sí, eu vou seguir repartindo. Vou repartir leite e felicidade. Pois moi ben, xa te deixamos, non? Dá gusto traballar así con ese sorriso. Dende logo, Este lle moito que fai a Carmen, eso.